A pesar do parón do mes de novembro por mor da toxina, a campaña marisqueira de Noia prevé pechar con bons resultados. A reapertura tralo Nadal trouxo consigo boas capturas e mellores prezos. Desde que abrimos, a último de xaneiro, estamos contentos porque está valendo ben. As capturas tamén son boas porque en novembro non traballamos pola toxina. Este mes e pico que pasou, penso que en marzo tamén vai valer. Está indo moi ben os precios, están indo a 13, a 14 a primeira, a 7 a segunda, a 6 e pico tamén, a 4 a terceira, e o cuarta a 1,80, 1,90, 2, e bueno, a ameixa tamén está indo ben. Bueno, se levamos facturados cerca de 10 millóns de euros, o cal se non é unha campaña mala, non? Como din sempre uns pouquiños, non? Pero bueno, é unha campaña xa regular tirando a boa, porque, bueno, 10 millóns de euros, ainda faltan 2 semanas e algo, se chegamos cerca dos 10 millóns e medio, esa é unha campaña bastante digna, vamos. Boas sensacións que fomentan o optimismo de cara á próxima campaña. Nos meses que veñen por diante realizaránse labores de limpeza sementeira e retirada de depredadores para favorecer que a abundante cría fixe e medre. Despois preparar a próxima campaña, que hai moita cría xa en setembro, outubro empezar, e, bueno, a ver se vai ben, e non se veñen toxinas, nin riadas, nin sustos deses da naturaleza, e, bueno, pero estes 2 meses acertouse, porque paramos en xaneiro 3 semanas, e despois a últimos abrimos, empezou a valer ben, e, bueno, colles os topes de berberecho, non todo o mundo, a maior parte dos mariscadores, que o veixamos a 15 por tripulante, e as mariscadoras tamén, e, bueno, tamén se colle algunha ameixa, e faixe un bo xornal, e estamos contentos desde a apertura.